O pabellón Daniel Cordido Castro acolleu esta fin de semana a segunda Copa Princesa Femenina de Hóckey Línea, unha cita que converteu a Lugo na capital nacional deste deporte durante 2 días. O evento que se pode asemillar a este que fixemos antes foi fai 15 anos, co cal é o inicio dunha nova época na que queremos que demostrar sobre todo a Federación Española que podemos traer máis eventos, que o pabellón cada día está mellor. Un evento que contou co apoio do Concello de Lugo e no que participaron os 2 equipos da cidade, o Lóstregos Lucus e o Meigas. Apoiar a un deporte que é minoritario, pero que efectivamente está incrementándose a participación e os xogadores, entre outras cousas, porque eses 2 equipos do que falabas pois están facendo un traballo extraordinario. E que ademais é deporte femenino, pois é un valor engadido, porque efectivamente tamén desde o deporte se pode contribuir á igualdade, á visibilización da muller e apoiar esa reivindicación tan xusta que se está a levar a cabo. Se dou moito a casualidade de que a semifinal foi o derbi de Lucense. Entón, eso trouxo moita xente a grada e foi moi bonito. Pero, que características ten este deporte? Juegan un total de 4 jugadores y un portero en pista. Los cambios son muy rápidos, por lo tanto se necesitan banquillos bastante numerosos. Jugamos 2 partes de 20 minutos en campeonatos de este tipo. En la Liga Élite se juegan 25 minutos. Y bueno, que decimos muy intenso, con goles, pero cuesta. E moito, ademais, só había que ver a final entre o equipo local Lóstregos Lucus e o Fighters Vilarreal de Castellón, no que ambos equipos loitaron até o último minuto pola victoria. É moi especial chegar aquí e ademais co esforzo que supón, xa que, bueno, o ano pasado chegamos, eu creo que con menos esforzo, pero bueno, este ano costounos un montón e a verdade é que senta moi ben e ademais na cidade. Un pabellón cheo que non puido celebrar o título para as lucenses, que se foi para as favoritas tras o 0-2. El gran esfuerzo que se ha hecho durante todo el año, pues por lo menos tener esta recompensa. Y luego también supone que se nota mucho la unión en el equipo a la hora de conseguir objetivos sobre todo. Unha fin de semana na que o Hóckey Línea foi o claro vencedor.